Imos facer agora outra oración. Contaba con que acabaras o traballo. De novo, o primeiro que facemos é rodear os verbos. Contaba e acabaras. Polo tanto, é unha oración non simple, senón unha oración composta. E encadramos o nexo, polo tanto, aquí empeza a subordinada. Con que contaba? Con que acabaras o traballo. Con iso. A subordinada chegaría ata o final. E é unha subordinada substantiva porque pode sustituirse todo isto polo demostrativo neutro iso. Contaba con iso. Ollo, porque a subordinada substantiva empeza no que e non empeza no con. Sempre empeza xusto antes do nexo que a introduce. Entón, aquí pomos oración composta por subordinación. Ben, e agora analizamos, empezando por fora da oración subordinada, é dicir, pola oración principal, que é o que queda fora das parénteses. Buscamos sempre o verbo, porque iso vai ser o predicado, vale? Entón, indicamos a categoría verbo. E agora, que pode ser toda esta estructura que empeza pola preposición con? Unha preposición que vai pegado ao verbo e que se o verbo o pomos en infinitivo, vedes que pide esa preposición, contar con. Podería ser un suplemento. Vamos facer a comprobación. Se é un suplemento, todo o que vai despois da preposición pode ser sustituído por iso, coincide coa palabra pola que sustituímos a subordinada substantiva, ou por el. Así que, ollo, porque o suplemento sustitúese por iso e por el. É dicir, a parte que vai xusto despois da preposición. Non podemos incluir nesa sustitución a preposición. Non dicimos contaba iso, nin contaba el, senón contaba con iso ou contaba con el. Pois queda perfecto sustituir toda esta subordinada por iso, pospondo a esta preposición. Entón, todo isto é un suplemento. Contar con, contaba con iso, suplemento. Claro, que función, que temos aquí? Unha oración ou unha frase? Porque a ti quedanche moitas palabras. Entón, hai dúas opcións. Ou todo isto é unha oración ou todo isto é unha frase. A oración non a podes sacar porque non chegaches a paréntese. Entón, tes que sacar unha frase. De que tipo? Mira a primeira palabra, tes unha preposición e ten en conta que o suplemento sempre é unha función sintáctica que comeza por preposición que é pedida polo verbo e que só é ir pegada ao verbo. Entón, efectivamente, temos unha frase preposicional, que como todas as frases ten dúas caixas. No caso da frase preposicional ten a caixa enlace e a caixa termo, que sería todo o demais. Na caixa enlace vai a preposición. E na caixa termo, que vai? Pois como xusto esta caixa termo empeza na paréntese, recordade que aquí é onde empeza a subordinada substantiva, porque aquí é onde temos xusto o inicio o nexo. Entón, esta sería unha oración subordinada substantiva. Como todas as oracións vamos polo verbo, o verbo é acabaras, que funciona sempre como predicado. E agora quédanos o traballo. Vamos deixar o nexo para o final. Que é o traballo? Ben, pode ser un suxeito? Non, porque o suxeito é ti. Quen acabou o traballo? Ti. Entón, despois do suxeito, lembrade que naquela escaleira sintáctica o que tiñamos era un complemento directo. Vexamos entón se o traballo é un complemento directo. Lembrade que para saber se é complemento directo se substitúe por o lono a lana. Que o acabaras, correcto. Isto é un complemento directo, porque se pode sustituir por este pronome de complemento directo o. Entón, pomos aquí complemento directo, pero vedes que me quedan dúas palabras. Ata que me quede unha palabra, ou ben saco oración ou ben saco frase. Evidentemente, isto non é unha oración, porque a oración é todo isto. Entón, o que temos aquí é unha frase de que tipo? Comezando por determinante, é unha frase nominal que, como todas as frases, ten dúas caixas, e no caso da nominal, a primeira caixa é a do determinante, que neste caso é artigo, e despois é a caixa, temos a caixa nominal, que é o substantivo traballo. E agora
Bueno, esqueci aquí indicar que este predicado está desempeñado como é esperable pola categoría verbo. E agora imos por este nexo. Lembrade que entón as subordinadas sustantivas poden estar introducidas pola conxunción que, pola conxunción se, por un infinitivo ou polos interrogativos exclamativos. Entón, este que pode ser interrogativo e pode ser unha conxunción. Se é interrogativo e eu lle saco que está antes da paréntese, o que me queda ten que ser unha pregunta, porque este tipo de interrogativos que introducen subordinadas sustantivas están introducindo unha pregunta indirecta. Se eu a convirto en pregunta directa, é dicir, se lle saco a parte da oración principal, teme que quedar unha pregunta. Que acabaras o traballo? Iso non é unha pregunta. Contaba, pois, con que acabaras o traballo. Non estou preguntando nada de xeito indirecto. Por lo tanto, este que non é un interrogativo, senón que é unha conxunción moi característica nas subordinadas sustantivas. Cando sexa conxunción igual que o se, vale? Non ten función sintáctica. A súa función sintáctica é simplemente ser nexo que introduce a subordinada. Entón, pomos aquí nexo, ou non ter outra función sintáctica, e arriba a categoría. E este que sempre vai ser conxunción. Sería un interrogativo, e polo tanto con función sintáctica, se fose preguntoume que acabara, por exemplo, preguntoume iso. Se eu lle saco o preguntoume que acabara, quedache unha pregunta directa, expresada dun xeito indirecto a través da subordinada sustantiva. Pero este non é un interrogativo, porque aquí non temos unha pregunta, senón que é simplemente un que conxunción. E como tal, a única función que ten é ser nexo.